Remata o curso, moitos meses de estudo, de traballo, de esforzo. Pois estes corpos adolescentes necesitan, lóxicamente, folgar. Despois de tanto traballo, hai que desfogar, amigas, non queda outra, que non todo vai ser estudar os séculos escuros e o neotrovadorismo. Este venres hai festa no Torreiro da Coruña. Este venres, na Praza da Tolerancia, onde mellor, ás 5 da tarde, ponse o ramo un dos proxectos máis divertidos, desprexuizados e exitosos do curso. Referímonos ao proxecto Aquí tamén se fala. Hola, que tal? Son Nuno de Grande Amore. O próximo venres 7 de xuño imos estar tocando no Aquí tamén se fala, no festival Aquí tamén se fala, na Praza da Tolerancia na Coruña, con bandazas como Leria Lontreira e Boyanca Costova. E ademais, no noso concerto vai haber unha sorpresiña. Aquí iba a dicir calera, pero claro, se me lo digo xa non é unha sorpresa. Unha cosa que nos fai moita ilusión. Hola, somos Leria. O día 7 de xuño estaremos na Praza da Tolerancia da Coruña no festival Aquí tamén se fala. E de balde, así que nos vemos ali. Vémonos. Chao. Chao. Hola, somos Lontreira. E imos estar tocando en Coruña o día 7 de xuño no festival Aquí tamén se fala. Aquí tamén se fala. Hola, somos Boyanca Costova e vémonos o 7 de xuño no festival Aquí tamén se fala na Coruña. A miña casa eu xa non quero que veñas. Sempre me tocan las putas ferreñas. Nunca me vale de feira por moita que teña. Bota yo lume máis leña, temos de feita. Son bandazas, en Grande Amore, Leria, Lontreira e Boyanca Costova no festival Aquí tamén se fala. Esta iniciativa que partiu da Coruña, do Instituto Racel Dieste, e que pronto se esparexeu por todo o país e polas redes sociais. Un proxecto de dinamización da lingua onde, entre outras cousas, a rapazada nos anima a usar o galego de xeito habitual, na rúa, nos comercios, nas nosas relacións. Hai uns meses tivémolos na radio e hoxe prestábanos moito convidalos de novo para presentar o Festival do Venres. É un placer ter aquí a Emico, de terceiro da ESO, do Rafael Dieste. Benvida, moi bons días. A Loia, de terceiro da ESO tamén, compañeira. Que tal, moi bons días. Bos días. A profe Mónica Regía, profe de Física. Moi boas, Mónica. Bos días, gracias por convidarnos. Grazas a ti por vir. E o alter ego de Abraham Cupeiro, dende hoxe. Ese son eu. O gran Alberto Pombo, profe, escritor. Acaba un curso, imagino que cheo de emocións, intensísimo con esta iniciativa, que un sabe como empeza, pero non sabe que camiño vai correr, non? Pois así é, estamos xa ves nesta recta final de curso, pero nós traballando xa en facer isto que vai ser o festival, directamente, o Festival da Mocidade Estudantil Galega. Entón, nós felices, pero seguindo aínda nesta dinámica de traballo. E como percibides? Agora falamos coas alumnas, non? Pero como percibides todo ese traballo? Porque isto pode ter unha idea, pero logo hai que desenvolvela con xente que participe activamente. Mónica. Sí, nós percibímoslo sobre todo con moitísima ilusión e moitísimo orgullo. Eso vaya por bandeira. Cando vemos o venres tan cerca, eu só podo pensar que ben o imos pasar. Que ben o imos pasar, que colofón vai ser a este ano tan especial. Para nós foi, desde logo, moitísimo traballo, para a rapazada tamén, porque houbo moitísima implicación, do cal estamos moi orgullosos. Entón, ver que chega xa o venres e que está aí e que temos xa todo listo, vai sair todo genial, ímolo pasar moi ben. Entón, eu creo que percibímolo eso, con moitísimo orgullo e ilusión e ganas de pasalo ben e de disfrutar, que é o que vamos a facer o venres. Pero non sería máis bonito, Emico, en vez de que unha festa de música, eu que sei, celebralo cunha clase de matemáticas, por exemplo, non? Así. Non creo. Non crees? Como foi o ano para ti, para vos, para as compañeiras? Bueno, pois... Bueno, eu pensaba que iba a ser un pouco máis duro, pero a verdade, bueno, vai ben, tirando. Sí. A veces... Bueno, está ben, eu creo que está ben. Pero máis complicado, Loia, se ademais hai que... ao mesmo tempo que unha estuda, que prepara leccións e tal, está mergullado nunha iniciativa que se converteu nunha iniciativa supermediática, onde todo o mundo agarda o mellor de vos. Isto como levastes? Moi ben, a verdade é que moi ben, que non ten nada que ver cos estudos, nada que ver, é ao final moito máis sinxelo e moi ben, a verdade. O Aquí tamén se fala. Para ti personalmente, Loia, que significou? Que conclusión sacas desta iniciativa? Que ao final a xente fala moitísimo máis galego, sobre todo no instituto. Eu en primeiro da ESO non escoitaba a ninguén falar galego, e agora sí que é verdade que máis xente na rúa tamén se escoita moito máis, e ver os cartaces é increíble. É unha emoción, non? Emico, ti como
Como entrou en ti esta iniciativa? Aquí tamén se fala galego. Que notas que te chegou desta iniciativa? Sí, pois, a ver, eu a verdade non falaba moito o galego, pero agora grazas á iniciativa en casa tamén falo máis co meu pai e ca miña nai, e a verdade estamos moi contentos. Isto é moi curioso porque notase, e non pasa só no Rafael Dieste, pasa en toda a sociedade, que temos latente ese desexo seguramente de comunicarnos, non sei se os 24 horas, pero máis tempo en galego. Non o facemos por prexuizos, pero cando alguén abre a porta, soltámonos con máis naturalidade. Isto pasa moito. De feito, mira, repara, no que che acaba de decir Miko, a nai de Miko é xaponesa. Entón, incluso non na súa casa entrou a lingua galega xa como pois, unha naturalidade máis, unha forma de vivir esta identidade. Entón, sí, nós, por exemplo, con Mónica falo moitas veces, os dous vivimos na cidade da Coruña, os dous temos orixe rural, e parece que desde fora hai un preconcepto a respecto da propia cidade de pois, que non se fala galego ou que se fala menos, e nós sempre falamos que desenvolvemos o noso día ao 100% nos bares, na froitería, nos barrios, falando galego. O galego está moito máis presente do que a xente cree, e se cadro que sí que hai é un prexuízo moi cómodo instalado nesta idea de que pois, de que ya no, etc. E aquí tedes rapazas novas, non? Que son pois unha mostra dun habano xigante que hai por toda Galiza, que non teñen ningún trauma coa lingua galega, é algo que as nutre, que as fai tamén vivir unha identidade, e que agora pois que tamén pois lle abre portas como estas, non? Unha oportunidade de estar aquí na radio ou de organizar un festival ou tantas outras cousas que o que demostran é que sí que hai unha ilusión por parte, pois neste caso contigo presentador ou da cidadanía, etcétera. No, posiblemente verme das cousas claro, máis bonitas que che pode pasar na adolescencia. A partir de agora costa baixo todo, Sí. Xa vos digo. Pero claro, quizáis o máis ilustrativo desta iniciativa é que fostes capaces de facer algo moi divertido sobre algo para que ao principio igual para esta rapazada pois tampouco era, non? Bueno, non estás en contacto igual co idioma como che gustaría, pero vos construístes todo isto cun sorriso de forma moi lúdica. Sí, eu creo que tamén quixoselle dar ou quixemos darlle un enfoque moi profesionalizante. Non quedarnos só en dinamizar a lingua como tal, senón en formar a estos rapaces arredor da lingua galega. Entón, estos rapaces recibiron talleres de formación, de edición de vídeo, de grabación de sonido. Eles son os que o galego fose unha excusa tamén, non unha ferramenta. Exacto, claro. Sí. Eso fixo que, claro, que fora todo moito máis divertido, porque, ao final, se ti só estás enfocado en dinamizar a lingua, pode parecerche un pouquiño máis rollo. Pero se ti arredor desto construyes un ámbito profesional, un ámbito no que ti te sinte de ámbitos moi grande, fai que o alumnado este moito máis motivado. Entón, eso dá diversión. Xa só ver os resultados dos vídeos cando os tiñamos feitos, eso xa che dá diversión. Entón, xa abrirse ao mundo dos grupos, da música, que sempre é máis animado, non? Pois fixo que claro, que o proxecto non resultara sobre todo moi diferente, que é o que eu creo que motivou. Outra cousa que aprendimos nas redes sociais, que xa sabíamos, pero que aparte de ter agora mesmo unha eclosión de bandas brutais que temos e que están soando a nivel internacional, como as que van estar neste cartel do Venres, os riquiños que son, non? Que lle pides unha colaboración, botar unha man, e non é que che bote unha man, é que hai vídeos, bueno, non só en Galicia, tamén conseguistes moitas achegas de artistas de toda España, de Europa, en fin, que foi chamar e emborcarse coa iniciativa. Como vistes isto vos? Sorprendeuvos? Sorprendeme moitísimo, porque eu acórdome que estaba un día na casa e de repente entrei no Instagram e vin o vídeo da Maya e quedeime flipando, porque a min é que me encanta. E quedeime flipada. Quen chamou a Maya? Mira, aí facemos un recordo de Arcadio González, que é quen leva de feito a xefatura do equipo de dinamización, que foi el a través da banda Os Amigos dos Músicos, tiñan aí unha serie de contactos e tal, e chegaron até a Maya, que moi generosamente se prendeu a mandarnos estes saúdos. Sí. Que ben, que ben. E ti, como biches tamén? Sorprendiches tamén con algún vídeo que dis, pero esta iniciativa que empezamos así un grupo de amigos, mira o que se está conseguindo agora, sí, non? Sí, todos os vídeos eu creo que era a mí personalmente sorprendeme moito. Estou impaciente por velos en directo. E Mico, na casa fala de xaponés, galego, castelán, mesturades ou? Sí, todo mesturado. Todo mesturado, iso é fantástico.
Pero pasa vos que igual estás falando xaponés, non sei, coa tua nai e che sale palabras en galego, en castelán Sí, o sea, estou falando en castelán, a miña nai falame 4 palabras en galego, outras 4 en xaponés, mezclamos un pouco todo. Que ven este exemplo para darnos conta de que os idiomas están precisamente para iso, non? Para mesturalos e que problema hai? Sí, eu te falaba coa nai de Mico para xestionar un pouco a visita e até me sentí mal porque cando me pasou o teléfono eu dixelle, fala galego? E ela dixeme, claro. No, claro. Eses presuizos que non deberíamos ter, sí, é que é normal. É que é normal. Ves? Este venres o cartel que conseguistes facer é un dignísimo colofón a toda esta todo este ano e todo este curso. Como foi o contacto coas bandas? Bueno, o contacto cas bandas foi un pouco xestionado pois a través de Arcadio que é o que leva todo o armadanzas musical, digamos, non? Sí, exacto. Pois fixo un esforzo importante, deu contactado con diferentes bandas. Ademais, o agradecer a todas que veñen, pero o Nuno de Grande Amore tamén foi contactado directamente cando gravamos en directo, que foi o alumnado que no gravou. Entón, pudemos establecer esas redes de contacto. Tamén é importante que cando pois decidimos que bandas contactar, tivemos moi presente que houbera pois, representación de mulleres galegas que cantan e que tocan música increíble, que ás veces pois, quedan un pouco desapercibidas, que tuveran un espazo no Aquí Tamén Se Fala, porque Aquí Tamén Se Fala non só é un equipo de dinamización da lingua, senón que é un espazo onde temos uns valores que pretendemos proxectar en todos os ámbitos. E aí houve unha cousa moi bonita, porque houve unha horizontalidade, entón preguntouse aos rapaces cal era así as bandas que lles gustaban, sempre tendo en conta o que decía Mónica, de que tamén pois fosen metendo bandas nas que houbese mulleres, que por suposto tamén estaban, pero foi moi bonito, decía, porque os nenos xa empezan a ter, os rapaces empezan a ter as súas preferencias, entón un dos primeiros nomes que saiu xa foi Boyanca Costova, entón pois temos que traballar por iso. E despois, o que falabas das implicacións das bandas, por exemplo, non? E xa aproveitamos para contar, o venres fecha o festival Nuno Pico de Grande Amore, e ele anunciou que hai unha sorpresa. Nós ainda non sabemos que sorpresa é. Témonos por aí, a ver. Bueno, eu a verdade é que admiro moito esta iniciativa porque, vamos a ver, non é un segredo para ninguén que facer un festival é super ingrato, aguantar as artistas e os artistas é moi ingrato e dá moito traballo. É un traballo que só se ve cando sae mal, non? Só se nota cando algo falla. Entón, home, que tanto Arcadio e Alberto como toda a rapazada do Rafael Dieste pues, desen feito isto totalmente admirable, encima tendo que compaxinalo con horario lectivo todos os días co traballo propio de estudar, vamos. Aí pareceme, xa digo, unha cousa super admirable que non sei como deron feito, porque vamos, é que a xente non sabe dende fora o moito traballiño que dá iso, Entón nada, unha aperta moi grande, toda a miña admiración, e que xa os veremos o venres. Hola, que tal? Son Cibrán de Boyanca Costova. Quería darvos a noraboa a todos os rapaces e máis os profesores que formastes parte desta iniciativa do Aquí Tamén Se Fala, que me parece unha iniciativa moi bonita, ademais surxida desde o instituto, desde a xuventude, e ademais pois tamén poñer en valor todo o esforzo e o traballo que tuvestes que poñer en isto, porque nós sabemos o complicado que é montar un evento destas características. Entonces nada, moito ánimo, que saia todo moi ben e que o Aquí Tamén Se Fala que sexa a primeira edición de moitísimas máis. Un bico. Boas, de parte de Leria queríamos darvos as gracias por contar con nos para esta iniciativa. Parecenos super importante recalcar que a música actual non solamente está en castelán, senón que aquí tamén se fala galego. Así que moitísimas noraboas polo traballo e polo proxectazo. Un biquiño.
Que ben fala esta xente, que non presente candidatura este domingo é unha cousa... Bueno, antes de nada, grazas por esta sorpresa que nos tiñades preparada. Por favor, que están encantadísimos, que vexo tan encantadas as bandas como a vos, é unha cousa maravillosa. Estamos, xa digo, emocionadísimos aquí de recibir este cariño. Sí, son moi riquiños, son moi riquiños. Bueno, tenemos o concertazo, lembren, 5 da tarde, que é unha hora moi propicia, chega unha idade, Alberto, Mónica, en que os concertos deberían ser sempre a esta hora, 5 da tarde, vos ainda non entendedes por qué, pero xa entenderedes, na Praza da Tolerancia, que é un sitio magnífico, na Coruña. Comezan ás 5, pero chegan até casi a madrugada. Ah, vale. Claro, non tocan en simultáneo, vamos detrás do outro. Vale, e o día seguinte tamén hai festuki. E o día seguinte hai un festival que xa ten tradición, que é o Festival dos Porcos, que organiza a Asociación de Veciños de Lavañou, onde eles tamén axudaron, nos botaron a man para organizar todo e nós axudámosles a eles, e xa teñen aí anunciado cartaz con Majúa, a banda Xangai de Xurxo Souto e tal. Vamos, que totalmente recomendable, desde as 12 da mañá no caso deles, 8 o día seguinte, o sábado 8, e tamén até a madrugada hai que pasar de novo pola Praza da Tolerancia. Xurxo, que vai estar contigo, Xurxo Souto, mañana a presentación do libro. Xo dixen algunha vez, creo que os dous millores libros máis divertidos sobre música, grazas tamén a Luisa Villalta, non, que fixo Xurxo Souto dos últimos tempos, fixéstelos vos, así que mañá estaredes cara a cara na Coruña tamén. Pois a quen queira vir estaremos na... A que hora e onde? É a 8 no Bar Barbería na Rúa Orzán da Coruña, con ese mestre de cerimonias maravilloso que é, sen dúbida, Xurxo Souto. Iso sí que sabes cando empezas, pero nunca cando acabas. Non se sabe. Despois haberá pinchada, entón... Claro. Bueno, como vai ser o verán para vos? Se tedes así máis ou menos preparado despois deste ano de desgastes? Pois a verdade é que eu non teño nin idea. Eu sí, un pouco, porque xa teño a viaxe para ir a ver aos meus avós a Xapón. A Xapón, ostra. E logo aquí, outra vez. Como llevas a explicar cando che digan, bueno, que fixestes? Vouche enseñar aquí uns vídeos. Isto é unha iniciativa que lle chamamos Aquí tamén se fala, que por certo en xaponés isto sabese como se diría? Ui, non teño bueno, pregúntalle aos avós, sí. Como llevas a explicar como esta cousa que facemos neste punto do mundo? Mais ou menos xa saben porque vou falando con eles. Bueno, cando saí no periódico tamén enseñeille esa foto e alegraronse moito. Ostras. E claro, pues están felices. Que ben. E agora que? Pensades no... Sí, xa estades pensando xa, que barbaridade. Non, xa temos preparado parte da campaña do ano que ve. Por onde vai ir a cousa? Bueno, primeiro seguiremos traballando na seguinte edición do festival e despois haberá que seguir facendo traballo de base, traballo de rúa cos rapaces, que non terá nada que ver xa co dos cartaces, pero nós temos pensado seguir traballando. Hai canteira tamén no Rafael Dieste, non? Despois disto. Sí, bueno, hai unha canteira increíble. Xa viches a última vez que viñemos, que alumnado trouxemos, hoxe outra vez. Si viñéramos terceira, cuarta vez aquí seguiremos traendo alumnado maravilloso, porque o alumnado do Dieste é que é así como vedes, é increíble, sempre o digo, é a gasolina deste proxecto. É o que fai que estemos onde estamos, que fagamos o que facemos e que non nos cansemos no proceso de facelo, porque sempre tes unha motivación. Cando lle ves as caras, dis que isto merece. Hai que facelo. A nos homenaxe o traballo que fixestes durante todo este ano, como arrastrastes a moitísima outra xente que dunha forma ou outra igual non estaba relacionado co idioma, pero sí se mergullaron neste proxecto, unha auténtica pasada. Esperaremos por novas edicións que superarán sen dúbida xa o dificilísimo nivel que puxestes. E nada, este venres na Praza da Tolerancia, 5 da tarde. Non avisedes a hora que imos cear a casa, porque igual chegamos a almorzar despois de pasar por Bonillo por aí, pero estaremos na casa en algún momento. Moita festa, moita música, que como podemos compartir un idioma, non? O idioma está para gozalo e paladealo. Me quero poñer romántico, pero parabéns, Moitísimas grazas a Emico, a Loia, e parabéns tamén a Mónica Regía, Alberto Pombo por todo ese traballo. Grazas de novo, Kiko. E que non pare nunca a música.